O PSDG PSOE de Ourense vende presentar unha iniciativa que o Grupo Municipal levará ao Pleno Extraordinario do Concello de Ourense para instar a Deputación Provincial e a Xunta de Galiza a lanzar unha campaña conxunta de promoción da Vía da Prata co dobre obxectivo de deter a sangría de peregrinos que padece este tramo do Camiño de Santiago e aproveitar tanto o tirón turístico do Xacobeo Extraordinario 2021-2022 como a inminente chegada do AVE a Ourense. O que podemos poñer en valor esta ruta dunha vez por todas, non solamente con actuacións e con inversión, sino con promoción, unha programación eficiente e adecuada e aproveitando dunha forma clara a chegada do AVE que, xa digo, en pouco máis de 100 días teremos a 10 millóns de personas a 2 horas de Ourense. Recordemos que isto ten un valor engadido en comparación con Portugal, que é fundamental. Desde Ourense podes conseguir o certificado de peregrinación, que é a Compostela, é dicir, porque son 100 km o mínimo permitido. Incluso 200 km se ves en bicicleta atravesando toda a provincia, cousa que non pasa con o Porto. É dicir, a oportunidade, se cabe, todavía é maior. É dicir, nos creemos que isto, facer unha programación equitativa, é algo serio e loitar, por exemplo, co reto demográfico, dotarlle de contenido. Ourense ten unha oportunidade que non pode deixar pasar. Por outra banda, o secretario provincial do PSOE de Ourense, Rafael Rodríguez Villarino, valorou as manifestacións do alcalde da cidade ao respecto da concesión da medalla de Galicia a equipos de vacinación. Decir que é unha maniobra perfectamente calculada, cun único obxectivo, que é sair nos medios, ser famoso. El xa di, cando escribe o post, que sabe que vai ter repercusión, que vai haber xente que se sinta ofendida, pero iso non lle importa, porque hai que ter escrúpulos, aparte de un mínimo de dignidade e respeto a xente da profesión de farmacia, de enfermería, de medicina, de toda a xente que está no ámbito da saúde, para decir que non teñen mérito especial aquelas persoas que están posibilitando facer a vacinación, ni máis ni menos, que permitir que o noso país sexa o que teña máis vacinados de toda a Europa. Permitir, en fin de contas, proteger a saúde da xente. Eso para él non ten valor nin recoñecemento. Recoñecemento, según él, é para os investigadores e para aqueles que, inda que investigando, non conseguiran nada. Sen quitar de mérito, por suposto, a labor de investigación, que é básica, a labor de despois, o labor de facer que a xente este vacinada é esencial.